Peck, a pulga viaxeira, en Río de Xaneiro. Peck chega a Río de Xaneiro, en Brasil. Que vistas máis espléndidas, outro paraíso no mundo. Hola, meu amigo. No aeroporto, Peck ve a João Ribeiro, un actor portugués. João está co seu can de augas. Todos viaxan xuntos cara ao hotel para registrarse. João deixa o seu can no hotel e marcha con Peck, que está na súa mochila, camiñando pola famosa calzadón, até a praia Copacabana, onde toma unha pequena sesta. Tempo de poñerse moreno. Estupendo! João participa na escola de samba Unidos da Tixuca. Como título o desfile é o de Descubrimentos, disfrazouse de Pedro Álvarez Cabral. Peck salta dende as plumas do pavo real o logo de Unidos da Tixuca, a gorra de Daniel Alves, quen tamén está a participar. Nunca na vida pasara tan ben. Nunca esquecerei esta excursión en Bondiño, sobre a cidade maravillosa. Dani visita o Estadio Maracaná. Oh, síntome como unha estrela famosa. E aí, logo, é hora de voltar a Barcelona. Voltar de novo a Europa? Perfecto. Ah, eu quero ir en avión.